Anxo Baranga, entonces iso é máis complicado. Entón, eu, esta exposición, cando me dice Marga, queres facer o cartel? Eu, en teatro, nunca digas non, en teatro sempre sí. Eu dixo, sí, como non, é unha honra, vamos facer o cartel, o que eu. E despois facer unha exposición, tamén. Rapidamente, despois, ao cabo de media hora, dixo eu, estou louco. Non teño obra, que podemos facer? Pero vamos a... Estuve dando voltas, e para facer a exposición, decidí, e despois ahora estou contento con facerlo así, de traer o obradoiro que teño en Córgomo, o que fago ali en Córgomo, eu anuncio, pero ven a xente que ven, normalmente non ven ninguén. Pero en Córgomo, eu, cada día, cando estou a partir de xullo, abro as miñas portas do obradoiro que teño en Córgomo, saco as figuras que vedes por aí que se están en construción, saco as á rúa e póñome a facer papel maché con elas e